A Deputación da Coruña concede máis de 10 millóns de euros en axudas do PEL. Beneficiáronse 1.510 autónomos, microempresas e pemes da provincia. O titular do Goberno galego, Alfonso Rueda, visitou esta mañá o Centro de Coordinación Central da Defensa contra os Incendios Forestais situado en San Lázaro, en Santiago. Nese escenario, Rueda destacou a profesionalidade, compromiso e valores solidarios do persoal do dispositivo galego contra os incendios forestais e fixo un chamamento á cidadanía para que colabore na detección temperá dos lumes. Un ano máis, a Deputación da Coruña resolveu a concesión das axudas do Plan de Emprego Local, PEL. Neste 2026 reparte 10.106.501 euros entre 1.510 persoas autónomas, pemes e microempresas da provincia, sobre todo en municipios do rural. O presidente da entidade provincial, Valentín González Formoso, apuntou que unha década despois da súa creación, o PEL da Deputación da Coruña é o maior plan de emprego impulsado por unha administración local en Galicia. Ten liñas específicas que se adaptan a cada sector. Nesta edición hai o PEL Autónomos, o Emprende Investimento, o PEMES Creación e Ampliación do cadro persoal e o mantemento do cadro persoal. González Formoso apuntou que o emprego estable é a mellor política social e contra o despoboamento. Ademais, sinalou que o PEL naceu para estar ao lado da xente emprendedora, sobre todo da que aposta por instalar o seu negocio nun concello pequeno. A liña PEL Autónomos chega a 730 profesionais de concellos de menos de 10.000 habitantes que recibirán 2,2 millóns de euros. A convocatoria incorpora axudas para facer fronte ao alugueiro de oficinas. No PEL Emprende Investimento, a Deputación destinará 2,75 millóns de euros á modernización de 276 microempresas, pemes e autónomos de concellos de menos de 10.000 habitantes. Ademais, as axudas de PEL permitirán financiar 504 contratacións en empresas e negocios de concellos de menos de 20.000 habitantes. 342 novas incorporacións, mentres que a liña de mantemento do cadro de persoal permitirá manter a máis de 160 contratos indefinidos.